Bueno, 8:01 da tarde, o que máis nos gusta aquí na Hora Galega é percorrer o país de arriba para baixo, dun lado ao outro, sobre todo para coñecervos a todas e a todos vos, para estar sempre con vos, porque de verdade, sodes maravillosas, maravillosas, e iso pasounos, pasounos onte cunha veciña que coñecemos ali polo Morrazo, Maruja, cun problemón auténtico que tiñan cos cabalos soltos, que lle comían absolutamente todo, estaba enfadada, pero Maruja, a verdad que nos chegou ao corazón. Home, estaban enfadados todos os veciños, porque din que se lle meten os cabalos nas súas fincas e que lle estragan absolutamente todo. Pero unha desas veciñas chamou a atención e moito, porque, ímolo lembrar, Maruja estaba indignadísima porque a ela comeronlle a millarada. Aquí nesta finca tiña a millarada pos meus animales. E onde lle chegou a cabeza aos cabalos, comeron a millarada toda. Cando veron a mirar as fincas se teñen comida xa para traer de volta os cabalos. Todos estes terrenos por aí, todo comen os cabalos. E o gasto que tuven agora para cerrar as fincas, quen mo paga? Este ano xa che dixo, tuven que gastar 500 euros en alpacas. A ver, que teñan un pouco de vergonza esa xente. Que se non teñen comida para os animales, que os vendan, senón que lle compren comida, como lle compro eu. Pois como non podía ser doutro xeito, hoxe quixemos coñecer un pouquiño máis a esta veciña de Coiros de 77 anos, Maruja, que Maruja non para quieta, porque Maruja cando non está na casa ordenando, está na horta, plantando, fozando o que faga falla ou se non coidando de 4 cabritas que ten. Cuidado, que pillamos a enfadada, non me extraña, porque ela coñece perfectamente os donos dos cabalos, está moi enfadada cos donos dos cabalos, porque o que acaba de decir, comeronlle toda a millarada, as súas 4 cabras e un becerro que ten, quedaron sin comida, 500 euros en alpacas de erva seca, pero que ademais, mirado que nos conta Maruja hoxe, que fomos coñecer, eses cabalos ata se tiraron enriba das patacas e dos pementos e esmagaronlle absolutamente todo. Compañeiros, hoxe imos coñecer a Maruja, unha señora que di que os cabalos lle comeron a millarada toda. Boas tardes, Maruja. Boas tardes, sí. Este Maruja, podemos aparcar por aquí? Sí. Podemos aparcar por aquí porque hai algo de tráfico. Entraron aquí nesta finca, comeron as coles, pisaron as patatas e fan o que queren. O ano pasado tiña millarada para lle dar aos animales de comer. E hasta onde lle chegou a cabeza aos cabalos, comeron-ma toda. Comeron asomando por aquí. Sí, botaron a cabeza e hasta onde lle deu, comeron a millarada toda. Esta caca de cabalo? É dos cabalos. Están todas fincas cajadas, senón lévote por aí por todas onde andan os cabalos, todo está cajado e pisado e comido dos cabalos. Está mal que o diga, pero Sí, aí te lo teu millo, Maruja. O que come caja. Iso é ciencia. Isto son grelos? No, son coles altas. Vale. Coller verdura para as jaliñas todo o ano. Merda dos cabalos. Aquí vai o teu millo. O teu millo, Maruja, acabou así. Maruja, e aquí ten de uva. Sí, e comeron as os cabalos. Os cabalos tamén comeron a uva. Comeron a uva, por iso lle puxeron a rede. Aquí vexo pezuños, Maruja? Bueno, andan todas as noites. Que son os xabarís? Os jabalís. Mira os jabalís o que fan. Canto traballan. Míralos. Imos a ver. Mira o que traballan. Ides facer unha piscina aquí, que está desquitando terra. Pois parece. E abaixo igual, mira. Bonitas as cabras, Sí, son cabras de leite. Teño que comprarlle comida. E canto vale a comida para as cabras? Xa che dixen, as alpacas tuven que comprar porque non me deixaron erva seca para facer alpacas, para ter para ahora para o inverno. E gastei 500 euros en alpacas, quen máis paga? E os dos cabalos, o ano pasado, no mes de julio e agosto, topei-nos aí debaixo do puente. E díxenlle, pois non é forma esta de traer os animales porque nós temos a erva para os nosos animales. E faleille. E que che dixo el? Díxome que non era o dueño, que o dueño xa marchara. Pero escaqueouse. A pena foi non ter un teléfono inteligente para gravalo e máis sacarlle a matrícula. Maruja, outra caca de cabalo.
Bueno, que sobra montes de merda de cabalo. Sobra disso. Se sobraran millóns como sobra merda de cabalos, estaba rica. Anda, imos, Maruja, imos.